o noso traballo é totalmente artesanal, collido á man, e a mí encanta o meu traballo, pero claro, é bastante durillo. Temos moitas enfermedades profesionales derivadas do tempo, porque estamos ao aire libre. Nós somos as primeiras da cadena que estamos collendo un produto e ao final gana todo o mundo menos nós.